Área resolutiva, primeiro punto, aprobación do valor da ata da sesión extraordinaria realizada o 5 de febrero de 2026. Unha intervención neste punto. Votos a favor? Da Comisión Informativa de Promoción Económica, punto 2, proposta de alcaldía relativa á adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a FEGAM para o desenvolvemento dunha administración digital. Bueno, isto xa foi explicado na comisión correspondente, non intervencións? Non. Xa temos votación. Votos a favor? Abstencións? Da Comisión Informativa de Economía e Facenda, punto 3, proposta de alcaldía relativa ao reconhecemento extrajudicial de feito 2-2026 e levantamento de reparo. Bueno, tamén foi explicado na comisión correspondente. A maioría das facturas son do exercicio anterior que foron presentadas neste ano. Non sei se tedes unha votación neste punto. Vamos a levantar o levantamento de reparo. Sí, dúas preguntas. Fai referencia, bueno, a varias cosas para levantar o reparo. No combustible, di que foi licitado nun momento, que xa sabemos que, pero que se iniciaron novamente os trámites de licitación. En que punto estamos? Pois estaba recabando o que era a facturación de todo o ano pasado para facer os cálculos e facer un cálculo de costes. E cando máis ou menos cree que pode Unha vez ser? que teñamos o cálculo de costes, espero que empecemos o mes que ven a así. Vale. Ao longo do mes de marzo, a ver se podemos anunciar os trámites. Logo o tempo que deu. Vale. E logo tamén, ben dicindo o mismo co mantemento de sardís, que, bueno, que se deben a gastos puntuais que non se incluíron na licitación e tamén se están a recabar datos para licitar. Xa iniciamos o proceso de licitación. Perfecto. O asininos va o martes na Xunta de Goberno Local. Iniciouse hoxe. Asinei a convocatoria da Xunta de Goberno Local, onde vai o prego, bueno, Vale. o proceso para a licitación. Nada máis. Unha intervención. Sometemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Punto 4, proposición de declaración institucional 8M. Aquí está o punto de incorporación da declaración institucional. Sometemos a votación a comparación do punto. Votos a favor? Declaración da cancillería. Declaración institucional do 8M. O 8 de marzo é o eco de millóns de mulleres que ao longo da historia desafiaron os límites do que o mundo lles permitía ser. Hoxe queremos rendir tributo ás pioneiras que conquistaron o voto, o acceso á educación e a presencia nos espazos públicos. Grazas á súa valentía estamos hoxe en espazos que antes nos estaban vetados. Pero todavía temos que denunciar, desgraciadamente, a violencia machista e as diferencias que existen. A fenda salarial, o tipo de cristal, o desemprego, a precariedade laboral con rostro de muller. Somos nós as que sostemos os cuidados, as que temos maior porcentaxe de contratos temporais e as que sufrimos a doble xornada. Quen non ten un exemplo na súa familia, no seu entorno, dunha muller que se pasou boa parte da vida cuidando a outro, renunciando a ter unha vida propia e que o fixo porque era a súa vida? Fomos avanzando, sí, pero non todo o que deberamos. E ademais encontrámonos hoxe con que dende algúns sectores da sociedade intentan invisibilizarnos e facernos retroceder. Esta non é unha mensaxe só para as mulleres. A igualdade é un proxecto colectivo que require da participación dos homens e da vontade política das administracións. E como administración temos que reflexionar sobre o camiño que queda por percorrer, poñendo foco na acción. Non basta con leis se non hai recursos. Non basta coas verbas se non se produce un cambio na cultura institucional e social. Queremos que as nosas mulleres sintan que realmente as axudamos, que sintan que non están soas frente aos problemas e que teñen un apoio en todos nós. Como institución, reafirmamos o noso deber de garantir entornos seguros, libres de acoso e violencia en todos os ámbitos. Fomentar a corresponsabilidade para que os cuidados deixen de recaer maioritariamente sobre os ombreiros das mulleres. Impulsar o liderado femenino, asegurando que as nenas de hoxe vexen nas súas institucións un reflexo do que poden chegar a ser.
Este Concello ratifica o seu compromiso inquebrantable coa igualdade real e efectiva entre mulleres e homes. Queremos que a igualdade sexa a norma, non a excepción, porque, non olvidemos, cando as mulleres avanzan, avanza a sociedade. Polos dereitos, pola justicia e, sobre todo, pola acción. Moitas gracias. Sometemos a votación, votos a favor. Parte non resolutiva punto 5, dar conta dos decretos da alcaldía do número 57 ao 166. Punto 6. Dar conta dos seguintes envíos. O período medio de pago e morosidade cuarto trimestre de 2025, execución trimestral cuarto trimestre de 2025, do orzamento de 2026 e plan presupuestario a medio plazo 2027-2029. En relación a este punto, solamente destacar que o período medio de pago no cuarto trimestre de 2025 foron 8 días e con respecto á liquidación do ano pasado de un remanente de 2.703.508,86 euros. O punto 7, mocións, consta registrada a moción do Grupo Municipal Popular en defensa do sector primario. Bueno, o motivo é pois a defensa do sector primario. Non respetamos. Se le sometemos a... Colles o micro? Si es... Bueno, quizás está máis cerco de que... Sometemos a votación a urgencia. Votos a favor do urgencia? A próxima asignatura do Acordo Comercial entre a Unión Europea e o Mercosur está xerando unha serie de reivindicacións e manifestacións de gandeiros e agricultores en toda España, tamén en Galicia. Dende o Grupo Popular defendemos os intereses do noso sector primario, tal e como fixemos sempre, por suposto estaremos ao seu lado neste asunto. Galicia sempre defendeu ante o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación a existencia de salvagardas específicas para o sector primario, co obxectivo de que todo o produto foráneo cumpra coas mesmas garantías e requisitos que, seguidas as normativas comunitarias, lle son exigibles aos produtores para poder comercializar. Non se pode permitir unha competencia desleal que poña en perigo o futuro do sector. Neste sentido, nos últimos días estamos escoitando con preocupación algunhas declaracións do lado do Mercosur que xeran dúbidas sobre a implantación das cláusulas de salvagarda incorporadas para o sector primario dentro do acordo. Cláusulas que debería defender con máis firmeza o Goberno de España, dado que son unha liña vermella para chegar a poñer en marcha o seu desenvolvemento. A maiores, se finalmente entra en vigor este acordo, é fundamental extremar os controis de fronteira que debe realizar o Goberno central. A maiores disto, outra preocupación de gandeiros e agricultores que tamén compartimos é a petición de simplificación e reducción da burocracia alrededor da política agraria común, especialmente agora que está en proceso de debate a aprobación do novo marco financiero plurianual 2028-2034. É imprescindible que Europa se dote dunha PAC forte, con fondos suficientes e diferenciados, posto que esta será a maneira de apostar polo relevo xeracional e o desenvolvemento rural en todos os Estados membros, especialmente relevante nunha comunidade como a nosa. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Popular propón ao Pleno os seguintes acordos. Primeiro, manifestar o apoio explícito ao sector primario galego na defensa dos seus intereses ante o acordo entre a Unión Europea e os países de Mercosur. Segundo, exixir ao Goberno de España que protexa o sector primario, defenda as cláusulas de salvagarda no acordo de libre comercio entre a Unión Europea e Mercosur ante posibles ameazas e garanta e intensifique os controis de fronteira co fin de que os produtos agroalimentarios de terceiros países que pretendan comercializarse no mercado comunitario cumpran os mesmos estándares de calidade, sanidade e benestar animal cos exixidos na Unión Europea. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a reclamar ante o Goberno central estas peticións e a seguir intensificando as medidas de apoio ao sector primario, especialmente no ámbito de sanidade animal, a prevención de enfermedades, as compensacións por perdas e o control da fauna salvaxe que afecta as explotacións. E cuarto, facer unha fronte común desde Galicia para reclamar unha nova política agraria común con fondos suficientes e diferenciados que permita asegurar as axudas directas a gandeiros e agricultores para promover a remuda xeracional,
e, ao mesmo tempo, asegurar un adecuado desenvolvemento rural. ¿Alguna intervención? Esta moción do Grupo Popular por deixar claro aquel dito de que non se pode estar a misa máis reivindicando e o que pasou é que o Partido Popular está a favor e así en numerosas ocasións deste tratado da Unión Europea con o Mercosur, pero cando se dou conta pois tamén estaba a favor do que lle supón as explotacións gandeiras galegas e as explotacións agrogandeiras galegas e das que, posto e por que non dicilo, hai unha parte importante do electorado do Partido Popular, co cal esta moción intenta aminorar eses efectos que poda ter. Dende logo, Venegas, no primeiro minuto, dixo que estaba en contra do acordo da Unión Europea-Mercosur e, por resumir moito, está por tres razóns fundamentais. Unha, porque pon o risco da supervivencia e, ademais, a propia moción o reconoce, das granxas e das explotacións gandeiras ao competir cos produtos americanos que non ten as exigencias daqui. Dous, porque prioriza precisamente as grandes corporacións e os transporte oceánico que vai en contra da sostenibilidade e tamén da soberanía alimentaria. E tres, porque vai en contra dos compromisos climáticos, xa que é un acordo comercial que evidentemente vai necesitar pois uns transportes, moitísimo máis transporte do que hai hoxe en día e, por lo tanto, vai deixar moitísima máis pegada do carbono que é o que se leva falando moito tempo no tema medioambiental e climatolóxico co cambio climatolóxico. Por lo tanto, independentemente disto que acabo de dicir, nos o que lle pedimos ao Partido Popular é se están de acordo en votar punto por punto, se se pode, evidentemente, punto por punto a moción, nos votaríamos a favor de 3 puntos e votaríamos en contra de outros. Se non fose así, absteríamos precisamente por iso, porque estamos a favor de 3, pero dun non, que é o número 2, que fala das cláusulas de salvaguarda. Non é dicir, se xa falar das cláusulas de salvaguarda cando sabes que se vai aprobar, é porque algo non está ben, entón se non está ben, creo que habría que votar en contra e dicir que non a ese acordo. Por lo tanto, queda na man do Partido Popular, se é posible, votar punto por punto, votaremos o 1, o 3 e o 4 a favor e o 2 en contra. Pola nosa parte, a moción que se presenta estándar en todos os procesos que o Concello de Galicia, agradecemos que de 4 puntos estea en todos os acordos, unha maioría moi importante, se por un informe maximamente varía, pero gracias. Non se merece o agradecemos. Bueno, incluso o número 4, porque non decilo tamén, é un punto que fazer fronte común de Galicia, é un punto que tampouco queda claro, si os outros queren estar, si estar, pero facer fronte común é un pouco, é algo que votar iso tamén, pero vamos, votamos a favor, sin problema. Votaríamos a favor, se non, Compartimos a defensa firme do noso sector primario, pero esta moción parte dun enfoque que non se corresponde coa realidade do corpo. O texto incorpora cláusulas de salvaguarda, límites ás importacións e a obriga de cumprir estritamente os estándares sanitarios e ambientais da Unión Europea. O que aquí se pide xa está recollido e garantido, polo que non nos alimentar confusión e demagoxia. E se falamos do futuro do noso rural, tamén debemos dicir con claridade que a proposta de recorte da próxima política agraria común, o PAC, parte dunha Comisión Europea presidida polo Partido Popular. E iso si pode ter un impacto real en Galicia. Por responsabilidade, o noso voto vai ser a abstención. si se me permite un pequeno apunto moi breve, non? Que en xaneiro, en plano un pleno de xaneiro no Parlamento Europeo, pois a deputada galega, a deputada Ana Miranda levou unha proposta para trasladar este acordo ao Tribunal Superior
Xustiza Europeo para que se determinara se o acordo é compatible con outros tratados europeos ou non, e o Partido Popular votou en contra, e o favor votou en contra. Por iso falaba antes das contradiccións que ten votar unha cousa ou votar a contraria e despois querer disimular ante os seus votantes o que se fixo mal. Votos a favor? Abstención? Sí, quería presentar a moción do 8N como todos os anos. Solamente le pasa a presentar. Só representantes. E o motivo é, Por lo tanto, sometemos a votación acá. Votos a favor? que para non liarnos a exposición de motivos que é bastante longa, leo xa os acordos e a Corporación Municipal do Concello de Cea reafirma o seu compromiso coa loita feminista e ao apoio ás mobilizacións e reivindicación do feminismo galego organizado neste 8 de marzo de 2026. Punto número 2. Reclamar a Xunta de Galiza a promoción dun acordo de país para a creación do Instituto Galego de Mulleres como un organismo público que promova e fortaleza as políticas de igualdade de forma transversal en todos os ámbitos da vida social, económica, cultural e política de Galiza. Para tal fin, o Instituto contará con personalidade xurídica propia, orzamento propio, autonomía de xestión e plena capacidade de obrar para o exercicio das súas funcións e terá como objetivo a promoción das condicións que promovan a igualdade e supriman todos os obstáculos que a impiden, así como a eliminación de todas as formas de discriminación das mulleres en Galiza. E 3. Instar a Xunta de Galiza a impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para o Centro de Información da Muller co objetivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIN, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos ou comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados, impulsar a adquisición de ratios mínimas de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIN. No, pois mandei así, eso é o que tiña que borrar, no. Eso Mandei no. así. No. Entonces, ¿alguna intervención? No. Sometemos a votación. ¿Votos a favor? Último punto, vamos a preguntas. Sí, sobre a pregunta vai sobre a comisión que tratamos o tema do local centro comercial, bueno, aí estamos en decreto. Dudas que me surgen, despois de haber falado aquí con ustedes. O Concello ten un local alquilado a esta empresa, non sei onde, que como comunidade, evidentemente, e que ahora, pues, o Concello como propietario, pues, vai a fazer cargo de 2023, creo, 2024, e posiblemente tamén o 2025, a versión vai de 2026. O Concello ten un contrato de alquiler con esta empresa, entendo. Había un contrato de alquiler con anterioridade, cando se rescindiu no 2023, que rescindiu o xerente en febrero de 2023. Non sei que iso un novo con esta Non, se empresa. subrogou nas mesmas Se condicións. Claro, se un inquilino non paga un contrato, ten que pagar un alquiler, unha comunidade, unha luz, se non paga, rescinde a vostede, hai que rescindir ese contrato ou anulado. A lei de alquiler é moi clara neste tema, porque xa non é este problema que temos. A renta paga, a renta. E a renta dos outros locales que ten o Concello quero entender que a estaba cobrando a comunidade. En principio, para axudar, pues, As situacións son diferentes. son diferentes. É que este problema pode vir nos outros, porque os outros posibles inquilinos, se non pagan a comunidade, bueno, se non pagan o alquiler, a comunidade sempre vai revertir ao Concello, está claro? Sí, claro. Pero bueno, eles teñen unha deuda con o Concello. Pois entonces eu creo que con este cliente ten que rescindir ese contrato e reclamarlo judicialmente á comunidade que debe, como pasa na lei de contratos, na lei de alquileres, porque o contrato, ainda que sea unha, como se pasa de capital centro ao Concello, está a subrogación, está obligado a pagar esa comunidade, o cliente, pode ser que non poda, ou mellor pode, non quero, creo que a reclamación debería facer, pode ir, pero é bastante,
como ainda vai vir un ano máis, se isto non se atalla antes, pois para ir un poquito, porque a situación é complicada e moi difícil. Nada máis eso. Só a pregunta, está en proceso de licitación, ou está licitado xa, me parece, o tema da renovación da praza de Arriba das Eiras de Lires. Está Está solicitada. No, a explicación non vai dar tamén, a explicación non vai dar. Sí, que prazo hai para que rematar as obras? Estimado? Están 6 meses. 6 meses. 6 meses desde que se adxudica. Desde que se inicia a trata do replante. Trata do replante. Pero bueno, supoño que para o verán está. Digo porque Por tema do verán. todos os veráns se fai ali unha festa e claro, temos que saber as rapazas que organizan queren saber se se vai a facer ali ou non, porque tampouco hai outro sitio xeitoso, digamos así, onde levala, salvo unha propiedade privada, co que evidentemente aumentaría os costes de unha maneira abismal. Paso non lo sei, porque preguntei a empresa se tiña moitas obras e me dixo que no momento que se paga saben automáticamente para ir e en 2 meses está a ver. En agosto debería estar sincero. En agosto. Pero que se pasou. Bueno, xa, Pero por lo menos, contando un pouco de máis, teniendo en conta o tempo, agosto se pasou. por lo menos que se teña Sí, si hai que trasladario a esa empresa que sepa que aparte que a traballar ali en agosto tampouco é xeitoso polos inconvenientes que ten, que hai moitísima xente, moitísimo turista e todo isto. Pero a máis deso está tamén unha festa que vai a ser o día 1 precisamente. Sí, nada. Quería preguntar, porque no posto 2022 foi o saneamento de Borreiros, que non sei se fai moito, o Concello instalou ali un pozo de bombeo para o saneamento, pero, por o que me comentan, as conduccións entran de aguas pluviais por todos os lados e por iso parece que as bombas paran e producindo desbordamentos como están aquelas cunetas cheas de agua. Entón, acabase de instalar a rede e xa está inutilizada, porque aquilo está pero anegado de agua. Non sei se vostede pasou por ali. Sí, pero non é un problema do tema das bombas. O problema de que se nas cunetas que haya tanta agua, un problema de desnivel. Bueno, para poder dar solución a ese problema, hai moi pouco desnivel. Para dar solución habría que facer como se fixo en raíces. Hai que unha drenarse e levar a auga, desviar a auga ata un río, o que supón ter que pasar por fincas privadas. Non ten unha fácil solución, pero non é un problema é un problema de que non hai moito nivel. E máis, o motivo de facer pois ese, bueno, o pozo, o motivo de facer o pozo que tuvemos que paralizar a obra e modificar o proxecto foi precisamente porque non había nivel. Se non iba Pero si total, puso o pozo, pero total, o problema está igual. O problema non é igual, está o saneamento. O problema de que allí hai moita agua, é porque chega moita agua unido ao tanto que choviu, non drena o suficientemente nesa cuneta porque non te desnivel para que vais. Hai que facer unha drenarse na cuneta e producir agua ata un río. Eso implicaría, como pasou en raíces, ter que pasar por finas. E ten que dar as autorizacións correspondentes. Non é un tema para que solución, pero non para que solución se está. O sea, que está para ver, os que pasou por ali. Logo, mire, os bancos do polígono, onde están? Os bancos dos polígonos se retiraron porque estaban en un estado moi deteriorado, para poder arranxar, para poder arranxarlos e darlos, arreglarlos na zona que temos aí detrás da gardería, pero de todas formas ahora solicitamos unha subvención de parques empresariales onde incluímos a renovación de bancos. Entón, os bancos non volven para ali? Non, ese se irán reparando, colocando en diversos sitios. Pero aí van se poñer outros con esa subvención? Sí, dentro da subvención vai a colocación de bancos novos. Vale, bueno, fai moito tempo, mira, aproveitando que non fai moito que se aprobou a ordenanza polas tarxetas de estacionamento, xa fai un tempo aquí, falamos de aumentar as prazas para persoas con mobilidade reducida,
bueno, tiña que facer un informe naquele momento o xefe da policía local, logo surxiu que o problema de un tempo que estuvo de baixa e que non había quen fixase o informe, pois non sei se agora sería o momento adecuado, porque somos un dos povos da contorna que menos prazas ten de mobilidade reducida, as peor sinalizadas, diante dos servicios administrativos, dos edificios administrativos, dígase o Concello, dígase salvo o hospital, pois non hai plazas para persoas con mobilidade reducida, e saen todos os povos, lindantes con nós, e sin ser lindantes, e en CE, pois a verdade que carece moito deso. Entón, vai a solicitar que faga un informe. Sí, solicito un informe ao Policía Local para a ampliación de máis plazas, pero xa estivamos pintando máis plazas. Pero non hai prazas, hai unha ali, hai outra ali, as que están no hospital, aquí dentro do Concello non hai, se a xente ten que vir a facer aquí un papel, aquí non hai, dentro do Concello, diante da Hacienda tampouco, hai na Casa da Cultura dúas, e bueno, despois a mala sinalización, pero non se ven, hai aquí unha nesta esquina que non se ven, non están sinalizadas, nin con sinal, nin ben pintados no suelo, ten que estar todo pintado de azul, tense que ver, porque aquí conocemos os que somos daqui, senón non sabes nin que é unha praza de minusválida. Entón, bueno, pues, creo que sería o momento ahora que non sei, a Virós teña moito traballo atrasado, pero estaría ben solicitarlo. E despois, temos dous rogos, unha a fonte da Lagatera que vai para San Pedro de Foxos, ten unha pedra tumbada xa fai moito tempo, non está rota, sería cuestión de colocala, pois estaría ben, porque aí paramos moita xente a coller algo, pois si poden pasar por ali a colocala a pedra. E logo aquí na entrada no atrio da iglesia, na entrada onde entran os coches, viña outro día dai da joyería, estou a cumplir que unha señora que collín eu, non sabía, me que vivo ao lado, as pedras xusto a entrar, pero están rotas e movidas as lasas grandes. Tivo que ser nestes días que rompiu máis, pois se poden pasar por ali. No atrio da iglesia por onde entran os coches. Bueno, eu digo aí porque estive na unha señora outro día, haberá máis. Pero non, pero está en moi mal estado, está para... Sí, hai que repasar todas as pedras. E pola nosa parte nada máis. Moi boa tarde,